Ampliada a campaña de vacinación contra a gripe. Os que aínda non recibiron a vacina están a tempo de pedila ata o 25 de xaneiro ou ata que se esgoten as unidades. A Consellería de Sanidade decidiu ampliar un mes o prazo ou adiarse a epidemia deste virus. Dende o comezo da campaña, o 22 de outubro, vacinaronse en total 553.000 persoas. Son 23.000 máis que o ano pasado a estas alturas. Destaca o aumento dos entre os maiores de 65 anos, as mulleres embarazadas e os profesionais sanitarios.